investigador, docente, destinado actualmente no Instituto de Historia Contemporánea da Universidade Nova de Lisboa. Entre toda a información e as files de referencias que podes atopar a Xurxo e o seu traballo na rede, obviamente, está tamén a información na página da Universidade Nova de Lisboa, onde se pode ler unha breve bio súa, e podedes acceder tamén ao que chaman eles o seu currículum vitae normalizado, 95 páxinas, xuro, 95 páxinas. Eu precisaba encadernar, vale, inteiro, así que aforreime. Chamarlle iso o currículum vitae normalizado deixa o currículum do resto das mortais absolutamente fora da normalidade. Non sei como se pode presentar de forma sucinta a alguén tan prolífico e con tanto camiño andado, así que, como a carga de presentar estas jornadas conleva tamén o privilexio de dicir onde poñer o foco, pois preferín enfatizar no menos academicista e aforrarei mencionar os seus centros de publicacións, os incontables traballos de investigación nos que participou, os múltiples premios e recoñecementos que levou no eido da arqueoloxía e a investigación, e porén contareivos que Xurxo ten un blog ao que quizáis agora non lle pode dedicar moito tempo, pero no que ten publicados artigos de luxo sobre a memoria desta terra, en no que, entre outras cousas, podedes atopar un de hai case 70 anos, reivindicando xa a perspectiva de xénero na antropoloxía, falando do androcentrismo e machismo imperante no galeguismo cultural e político tradicional, no? En no que ademais cita unha morea de arqueólogas relevantes as que non escoitara falar na miña vida, como Raquel Casal, Mercedes Torres, a Coral da Academia cita tamén a Carme Buxán. Ademais está levando a cabo, non sei se rematou, pero sei que xa deu algunha conferencia sobre este traballo, unha investigación sobre os prostíbulos no noroeste da península, sobre a paisaxe da esclavitude sexual en España. Sei, non estou tan perdida, sei que non é este o estudo nin a liña de investigación da que ven falar hoxe, mais é precisamente por iso que quero deixar sobre a mesa que Xurxo Allán tamén este arqueólogo, porque reparar na realidade das mulleres, reparar na historia, na memoria das putas, define para min de xeito moi profundo a sensibilidade do relator co que temos a sorte de contar. Así que, Xurxo, mil grazas por estar aquí e preparadas para escutar. A todos, a todas, os arqueólogos e as arqueólogas traballamos con tempo, entón prometo que as 2:05 estamos fora, xa temos experiencia abondo nisto. Eu estive na Argentina hai pouco, son a envexa dos meus colegas e das minhas colegas porque tive unha conferencia nunha loxa masónica en Mar del Plata, convidado por esa xente, é a única cidade que ten unha loxa masónica feminina, non é mixta, segunda, pero bueno, un pequeno avance no que é a Argentina. Digo outra conferencia no único centro republicano español que queda no mundo, nos llegaron a unha paella valenciana maravillosa, un sitio alucinante, e mesmo di clase de galego ao lado da cultura galega Montevideo, entón agora acabo nunha universidade popular. Eu creo que estes son os sitios nos que hai que estar, e ao 10 anos colaborei bastante con a Universidade Popular de Cocullón, que tamén é unha iniciativa que se leva a cabo ali, moi interesante. Bueno, e agora vimos un círculo prehistórico, está aquí o meu colega Manuel Leiras, membro do equipo, un círculo prehistórico que está perto de Regila, hai unhas antenas de telefonía, pois está super ali. E veño un círculo prehistórico, pois é un círculo recreativo, que tampouco está nada mal, non? E nós, bueno, dedicamos ao que xa se comentou aquí, é un placer ter a Paula Vázquez de Lao, o seu proxecto de biblioteca rural. Nos facemos realmente ciencia na aldea, non? Outro día estivemos, eu como parte da Asociación de Científicos Tolos, científicas tolas de Galicia desde bastante tempo, e o encontro normal foi no cárcere vello de Lugo, ali precisamente onde estivo preso Antonio Rebuelo, noso alcalde fusilado, que falará Olga despois pola tarde, e aí partilhamos experiencias precisamente desta ciencia na aldea. É un placer tamén compartir mesa con Rafael, con Paula, con Carlos, e unha honra ser o teloneiro de Olga Novo e de Santiago Macías, dúas persoas moi importantes para min, a moitos niveis, pero sobre todo a nivel intelectual. De feito, eu non estaría aquí falando estas cousas senón é precisamente por eles e por eles. E tampouco estarei aquí se non fose polo meu pai, hai precisamente 10 anos que decidiu deixarnos, non? É unha das persoas máis cultas que he conocido na miña vida, e, bueno, pues daqueles polvos vienen estos lobos, non? Precisamente esas exploracións que facíamos nós
No 87 estou ali o pé, bueno, por riba da muralla do Castro San Lorenzo, que estamos exhumando precisamente tantos anos despois nas excavacións escais estades convidados precisamente vamos a excavar a primeira quincena de agosto, que a Arqueoloxía Pública aberto por obras. E traio aquí precisamente un poema que nos dedicou Olga, Carbono 14 moito amor, co que iniciamos a monografía do Castro San Lorenzo. Eu aprendí como pai a falar o silencio con absoluta perfección semántica, a fractura das preparatais contra o ferro do rodo, o pico brutal que se lle dá un defunto pretendendo que traspase a morte. Eu aprendí a quedar orfa observando como nacen as flores dun campazo, sen que meu pai dera a orde precisa a cada pobre. Toca o corazón e verás que o meu soño é a única certeza arqueolóxica que existe ante os teus ollos, afeitos a escrutar as capas calcolíticas do vento. Non ben, pois esta é a única certeza arqueolóxica que teño, porque a miña mãe Eloína e o meu pai Xulio, pois, cando comezaron a sair, iban a sitios liminales, que é onde os adolescentes e a xente, os seres humanos se fan alumniños, e precisamente Repil é un destes sitios. Hai unha fase pondoniense bastante importante que documentamos tamén nas nosas excavacións arqueolóxicas, é un espazo, como digo, de fronteira, nos espaços de fronteira onde acontece casi todo interesante na vida. Repil é un sitio emblemático na miña paisaxe desde a miña infancia, precisamente pola figura do meu pai. Esta é a miña familia paterna na parroquia de Chavaga. Repil está no linde, entre a Pobra de Monforte de Lemos, entre a parroquia de Chavaga, que é a parroquia do meu pai, e Filixa, que é a parroquia da miña mãe. Bueno, aquí isto dá para escribir a segunda parte de 100 años de soledad. É dicir, temos unha señora moi maior, a miña bisavó, Nieves, Beata, o meu pai é o rapaz guapo aquel do fondo, aquí á dereita. Este é o meu avó, Antonio Allán, canteiro. A última obra que fixo antes de emigrar a Barcelona foi a casa cuartel da Guerra Civil da Pobra do Ollón. Nunca se cobrou esa obra, e a miña yaya, que é esta señora que tedes aquí, cansouse tanto que decidiron emigrar a Barcelona. Entón, bueno, este é unha sociedade patriarcal na cal, bueno, os que fan historia son os homes. Non vedes que hai tres homes no centro que son os meus tíos avós, os tres mercedarios, porque Juan Díaz foi un rapaz de Chavaga que, cando os veteranos marchou, fixose mercedario da Orde da Merced e acabou sendo un bispo, un auténtico santón no Brasil e, digamos, que fomentou moitas vocacións nesta parroquia de Chavaga e en Cirixa. Este Antonio Vázquez foi discípulo de Jean Piaget en París, un dos máximos expertos na obra de Jung en España, na Pontificia de Salamanca. Morreu polo Covid, hai 3 anos. Aquí temos a Lois Vázquez, tamén, máximo experto en Tirso de Molina, que faleceu tamén no ano pasado. E temos a Francisco Vázquez, que foi un catedrático de ética complutense, un esquirol, porque cando foi a folga no 56, Franco botou a Aranguren na universidade, pois entrou. Estes son un pouco os antecedentes, pero claro, parece que nesa historia, estas mulleres que hai por aquí, e esta señor con boina, pois estes subalternos, estes son do Siteo de Carmina, cando esta xente viña de vacacións, quen se dedicaba ao cuidado e mantemento de todo isto, pois eran estes labregos. Do Siteo, salvouse de ser asesinado pola guerrilla, porque se foi nunha cantina, falou de máis, e o 20 de abril de 1999, en Repil, que é o caso que vamos a estudar, houve un asedio da Guerra Civil e acabaron con a segunda agrupación do Exército Guerrillero de Galicia, senón sería eliminado por os membros desta cantante. E o meu pai, desde pequeniño, lle dicían que se non dormía, non se portaba ben, que iban chegar os atracadores de Repil. Os atracadores de Repil, que son estes. Claro, esta é unha foto que xa localizou Santiago Macías hai moitísimo tempo, e aquí xa se falou de como, temos agora a día de hoxe as cocinas internas dentro da propia Garda Civil e as ordes directas de Franco para tratar a esta xente como atracadores. Franco consideraba isto un problema de orden pública, por iso non quiso meter o exército, en la que sigo operativos tamén militares, e isto é a crónica que vai persistir ante, como se dixo aquí, o asesinato do último combatente armado republicano en España no ano 65, o famoso piloto. É impresionante como o regime no ano 65 segue empregando a mesma pedagogía do terror que no ano 36, é dicir, a exhibición de cadáveres, foi soterrados en caixa, en San Fil de Asma, seguía sendo considerado como auténtico
foraxido. A semana pasada estive nun curso de verano na Universidade de Cádiz, precisamente aquí un colega estivo cando o Parlamento Español decidiu por unanimidade de se reconsiderar esta xente pecadores, e ser como combatentes antifascistas, tiramos esta fotografía e está un dos últimos guerrilleros vivos que Kiko Berciano, aparece aquí nesta foto de nunca bandoleros, sempre guerrilleros, pero isto confronta aínda con moita da percepción popular que existe sobre este fenómeno. De feito, na miña propia familia hai xente que non lle gusta que nos dediquemos a estes temas porque siguen asumindo de cheo toda esa propaganda. Vou dar unha voltiña por Croacia antes de seguir con isto porque nos comezamos o proxecto de Repil no 2016 temos feitas unhas 40-50 entrevistas, todas as persoas que foron testemunha directa do que ali pasou foron lamentablemente morrendo nos últimos anos. Queda o noso Petrucio de Cireixa, que é o Rigueiro, que ten 92 anos, e cando lle fun coa fotografía de Fermín Gutiérrez Lada Segura, do que falará longo entendido Santiago, por reconoceu, na parte de Cireixa era conocido como asturiano. Ben, o Rigueiro é unha das poucas persoas que fica viva que pode falar de primeira mão daquilo. Hai xente maior que era moi pequena daquelas. Entón, temos outros proxectos, por exemplo, en Croacia, con Rui Gómez, que está na Universidade de Dana, no Reino Unido, e con Sanja Kromatovic, da Universidade de Zagreb, sobre a loita partisana, a guerrilla partisana de Tito, nunha zona extremeira, no prelitoral croata, e aí sí que tivemos a sorte de traballar con xente que fora protagonista daqueles anos. Aquí temos a Vera, ainda tivemos a ocasión de participar nunha homenaxe. Vera era xudea, toda a súa familia foi exterminada en Auschwitz, e ela incorporouse a guerrilla partisana e atuou de enfermeira, e ela levounos ás covas, nas cais, operaban e trataban os doentes guerrilleiros para evitar os bombardeos desde o Adriático, da aviación da artillería italiana e alemán. E aquí temos a Pipo, este señor que morreu ano pasado, que tumbaba tanquetas italianas nun bazooka caseiro, e esta xente, obviamente, esa memoria partisana mantívose, ao menos no ano 91, en Yugoslavia como política de Estado. De feito, foron incluso pioneiros en excavar campamentos guerrilleros e musealizados. Hai un museo que está pensado ali e dice, nada disto existe ou existía no Reino de España ou mesmo en Grecia, onde houve guerras civis e digamos que a guerrilla formou parte dos derrotados. Esta é a casa do Samarón de Pil, onde tivo esta foto do americano no 95, vedes as medas, das que se falaba antes. Esta foto foi tirada no Bravo, vedes todos os campos de labor, vedes unha mancha brancuxenta ali, esa é a casa do Samaro, onde Dona Teresa, viúva desde o 37, con 5 fillos a su cargo e unha sobrinha que tiña tamén moitos problemas, decidiu acoller a todo un destacamento de 4 ou 5 homens da guerrilla nunha casa moi modesta que construíran cando volveron de Cuba, no ano 34. Ben, pois aquí, en Repil, o meu pai, volvemos aquí a esta fotografía, o meu pai, cando moceaba ca miña mãe, empezou a entrar na familia materna, pois o meu pai da caza como que non lle gustaba, pero bueno, acompañaba o meu tío e o meu padriño, que sería o meu padriño Vicente, en xornadas de caza, e foron precisamente aquí a Repil. Este era o estado de Repil nos anos 70, cando o meu pai acompañaba nesta xornada de caza a estes familiares. Dona Teresa morreu no 64, o último fillo emigrou a Nova York e a casa ficou abandonada, sufriu espolio, houve lumes e incendios, e bueno, era utilizada polos cazadores. Aquí tedes un pouco un plano máis detallado. É unha casa, é unha aldea abandonada que se creou no 34, foi abandonada no 65. Esta é a casa do Samaro, outra casa é a casa de Dona Adela. Vedes que está ao lado do carón da estrada e o carón do camiño do ferro do ferrocarril. Vedes incluso canteiras de onde se extraeu a pedra. Estas casas foron feitas coa colaboración veciñal. Ben, pois aquí, nunha xornada de caza, o pai, era xa, realmente era arqueólogo de corazón, atopou o que nos na casa chamamos o cuchillo, e a mí me gusta fazer este efecto escénico. Para pétanos non era bon. E a arqueoloxía vai fundamentalmente disto, de tratar as camadas de memoria das distintas vidas sociais que teñen os obxectos. Isto originariamente era unha bayoneta que empregou
Guerra Civil, precisamente nese combate, e que o meu pai atopou, despois excavamos, fixemos 3 campañas de excavación, precisamente nunha canaleta que se pegou como lixeira, pues apareceu ali, segundo as explicacións do meu pai, e o meu pai decidiu regalarlle o que sería o meu padrino. Nos anos 70 entra a modernidade de Galicia e somos unha sociedade transatlántica. Entonces, moita da nosa xente que iba a Venezuela, de daquela, pues, esos machetes contra a selva amazónica pues, eran moi útiles para lutar contra o mato que temos aquí en Galicia. E depois os hermanos pesados. Entón, o que fixo o meu padriño foi levarlo a un ferreiro polifacético, que este señor de aquí, Rubén González López, que tiña un grupo de gaitas, este meu avó, o 40, que tocaba caixa, tocaba bastante, cando iba azufrado de millo, daba bastante ben tamén, demasiado tono, pero aquí está o meu tío Suso, o 40, que tamén é compositor. A música ten moito que ver neste proxecto. Depois vades comprar este CD por 10 euros, un módico prezo para colaborar co proxecto. Ben, por Rubén, que este señor de aquí, era o que facía as palletas para que sonen as gaitas. O maior palleteiro de Galicia era este señor que lle facía as palletas pues, a Seivane, a Carlos Núñez, a toda esta xente. E o tipo tamén era ferreiro, entón tuneou a bayoneta. De feito temos aquí RC, Rubén do Castelo, porque vivía aí no Castelo, e lle fixo pues, este formato tipo machete. Ben, este é o que na casa nos chamamos o cuchillo, que se pregou na matanza do Marrao ata desde que teño uso de razón. E cando morreu o meu padriño, xusto antes de morrer, decidiu regalarmo a mí. E este, así se fai a memoria da guerrilla neste país. É o que chamamos, hai placas móviles, hai monumentos móviles, itinerantes, e unha maneira de socializar un legado que se pareceu demasiado tempo agochado dentro das casas porque o silencio era unha maneira de lutar contra o trauma e un mecanismo de autodefensa. Hai outra foto un pouco máis chunga dos agarimos. Foron tocar a Quiroga, esta é unha foto sobre este está todo nevado, e se desacoplou este fulano, está tocando a gaita no centro. Ese señor era o torturador da cárcel de Quiroga. É dicir, a violencia de xénero que tanto se falou aquí contra os enlaces, sobre todo contra as mulleres, a cárcel de Quiroga é o emblema realmente da Besania fascista e da política de terra queimada contra a guerrilla e, bueno, na línea de Hararen, pues, é un exemplo tamén da banalidade do mar, ¿no? É dicir, como neste folclore, pues, tamén atopamos estes resquicios por onde chegan todas estas historias, ¿no? Na nosa zona, todo o mundo coñeceu o caso das Armitas da estación, mataron dos fascistas ao home, despois nos anos 40 colaborou con guerrilla, foi detida a raíz do combate de Repil, e foi torturada no cárcel de Quiroga, colgada boca abaixo, lle queimaron as súas partes, bueno, sufriu despois cadea, unha señora que morreu nos anos 90, 2000, e isto Vox Populi, ¿no? entre toda a xentiña. Para que vexades, digamos, estamos nunha das zonas ceros, un santuario realmente da guerrilla antifascista en Galicia. Entón, bueno, eu traio aquí como queríamos algo este proceso de como unha paisaxe ausente, pero que todo o mundo tiña no seu masín, todo o mundo sabía, sabe o que ali aconteceu. Era un espazo selvático totalmente abandonado, os espazos atracadores eran conceptualizados como seres míticos, non? É dicir, as zonas de Galicia nas caixas con fundos exclusivos con mouros, porque habitamos uns espazos liminais, as ruínas, este tipo de cuestións. Pois amosamos o proceso desde o ano 2008 até o ano 2024 de como estas ruínas aconteceu un proceso de memorialización e tamén de patrimonialización. Aquí está a miña mãe no ano 2008, estaba todo coberto dun bosque de negrillos, bueno, a xente que coñece o que agora non dá crédito, iso parece a jungla, non? E nos fomos ali porque no ano 2008 Alfredo González Rival, que é un dos arqueólogos mundiais máis eminentes, decidiu organizar un dossier, un monográfico, o primeiro monográfico aquí, é cando nace realmente a arqueoloxía da guerra civil en España, a arqueoloxía da posguerra, e pediume un artigo, porque xa estaba dando volta sobre Repil, e, bueno, de feito, o artigo titulado "El paisaje ausente por unha arqueoloxía da guerra antifascista en Galicia", que é un artigo programático no que avanzábamos o que levamos facendo despois nos seguintes anos. Bueno, despois vos contarei, a publicación deste dossier no Departamento de Prehistoria da Complutense foi realmente problemático, porque ainda seguía o catedrático fillo do falanxista arqueólogo que controlou a
explosión do franquismo, que entregou prisioneros políticos para excavar en Ampurias, entrou no Museo de Barcelona a punta de pistola. Bueno, pues montouse un pifostio enorme, porque se consideraba que isto non era ciencia, claro, evidentemente, porque o franquismo sociolóxico tamén está instaurado ainda nas academias, non? E aquí surde a figura de Antonio Díaz, que Antonio Díaz é o neto de Dona Teresa, un vixiante xurado no campus de Ferrol, na Coruña, que no seu tempo libre, gastando os seus cartos, cubrindo o baldeiro que deixaba o Estado español naquela altura, na Xunta de Galicia, pois facía unha homenaxe particular cada ano il motu propio, non? Foi ali cando conocí este homenaxe, facía unha ofrenda floral, puso unha primeira placa, durou 2 días porque xa la vandalizaron. Entón, bueno, pues é a placa móvil de Antonio Amaro, agora teño unha casa, únicamente sae, non? É como a Virxe, non? Que non sae unha capela e a levan ao outro lado. Pois este patrimonio itinerante, fixademos este señor de aquí, o do medio de pelo branco, o Moure, faleceu escasamente 3 meses despois desta quedada. Il foi enlace da guerrilla, de feito foi unha das causas polas cais tivo que emigrar a Venezuela. Depois montou a primeira parellada da provincia de Lugo, que está en Cereixo, o Fogón, que tamén ten unha historia tremenda. E o enlace da guerrilla, bueno, o seu testemunho é fundamental, porque ele estaba presente cando chegou Fermín Lara Segura ferido á Casa Reitoral. Bueno, historias que darían para moito. E ele recordaba perfectamente todos os guerrilleros. O seu preferido era o asturiano, precisamente Fermín Lara Segura. E, bueno, é un testimonio realmente alucinante. O Xavier Adiosa, que tamén faleceu, falaba de como cando a xente de Cirexa estaba no cárcel de Quiroga, aproveitando que había feira en Quiroga, baixaban en tren os veciños, significándose, levándoles empanadas e de comer. E dicirles, eso no ano 49, ¿no? En plena represión franquista, é realmente alucinante. Bueno, pois decidimos botarle unha mano aquí ao bo de Antonio, e foi cando no ano 2016 plantexamos unha primeira intervención. Bueno, aquí o progreso sempre prepara outra incursión en Cereixa. Bueno, por eso tamén ten a súa coña, foi bastante rápido. No ano 2016 o que fixemos foi primeiro un desbroce xa do que eran as ruínas da Casa do Samaro. Aí contamos coa axuda de vecinos, de veciñas, de Aitor, no? Que era o noso encargado biótico, canto menos. Fixemos entrevistas a xente que xa non está con nós, por exemplo, o Quirio de Carramilo, que morreu 6 meses despois. Bueno, pues tamén un testemunho realmente alucinante. Xente, bueno, incluso o fillo dun garda civil que participou no operativo, o fillo fora garda civil e estuvera no golpe de Estado terceiro no Parlamento. Despois dirixiu bueno, cando fora a folga de Sintela e que acampar na Castellana, un personaje tremendo. Bueno, xa vos digo que é de realismo máxico. Entón hai moitas maneiras de achegarse a ese microevento do 20 de abril do ano 49. Por suposto, coñecemos toda a propaganda franquista, importante servicio de la Guardia Civil, bueno, toda esta información brutal que vos contará Santiago de como chegamos a coñecer as fotografías sacadas, tiradas in situ en Repil. O More contaba que se exhibiron os cadáveres na cuneta, que se roubou as botas, foron tirados dun volquete, enviados a unha fosa común en Monforte, que o cemiterio Medrou, no ano da memoria de 2006, puso unha placa e durou unha noite. Xa non volveu a haber placa desde o ano 2006. ¿No? Antonio Amaro, bueno, nos podemos reconstruir a historia de Galicia desde o ano 34 ata o ano 64 a partir da historia da familia Amaro. ¿No? Dona Teresa é unha muller excepcional. A raíz disto estivo na cadea das ventas 3-4 anos e moitas das casas que foron atacadas pola Guerra Civil nunca foron rehabilitadas, pero ela nun exercicio de resiliencia decidiu volver a súa casa e reformala, e vivir ali, e morreu ali. E isto é brutal. Nos anos excavacións, dos anos 60, topamos incluso medicamentos antidepresivos. E isto está moi estudiado. No mundo rural galego, sobre todo nas mulleres, que son as que sosteñen todo, hai un consumo masivo deste tipo de sustancias desde os anos 60-70, igual que o índice de suicidios na provincia de Lugo é brutal. ¿No? Fomos ao arquivo do Partido Comunista de España, e mira ti por onde o órgano mural deste destacamento, temos que imaginar, tamén manda carallo que se chama Progreso. Que non ten nada que ver co progreso actual. Bueno, pues aquí temos a firma de Segura, temos que imaginar a esta xente precisamente escribindo isto
na lareira baixa, na habitación que veredes na cociña de Dona Teresa. Isto é moi curioso porque seguro aquí pide silencio, porque nos poden delatar, levar unha vida aí ordenada, sen chamar moita atención, cando esta casa estaba totalmente queimada, ¿no? A víspera estaban bailando na festa de Pascua de Chavaga, ¿no? E ainda entrevistamos a mozas destes guerrilleiros, ¿no? E o piloto, que era un tipo listo, sabía que esa casa estaba queimada. Cando foi o combate do 20 de abril, ele estaba nun bautizo na casa do Antón Dorinda que pega con o meu avó, ¿no? E por culpa disso, o Antón Dorinda tamén acabou no campo de redención de penas de Santoña, é dicir, bueno, unha historia, pero o piloto aí sabía que aquilo non iba ben, ¿eh? Bueno, pues ese primeiro ano foi unha semana, o que queríamos facer era facer pública esa paisaxe ausente, ¿no? Podemos ver a destrucción da casa, unha casa moi humilde la Vega, na cara hai máis zapato para as cortes das vacas que evidentemente para as persoas, ¿no? É curioso porque no derrube sobre as cortes dese muro aparecen as fogueiras que facían o pai e que facían o padriño o tío nas jornadas de caza. Vedes que hai tornillos das travesas do tren, porque se amortizaba moito material ferroviario, é dicir, chegar a ese momento dos anos 70, ¿no? Entón non había ser o tempo, é dicir, para chegar ao 49, este era o Salón Povedota como estaba, e vedes esa é unha reforma que fixo Dona Teresa cando voltou, empezou a imitar os modelos de prestigio. O modelo de prestigio eran as casas da Garda Civil, as casas cuartel e as casas do ferroviario. Entregaban plaqueta hidráulica que se cotiza ahora muchísimo nas reformas. Era dunha empresa de Monforte, e un espazo que era por aí dentro da modernidade. Temos unha colega, Crisincio, que está facendo unha tese de doutoramento precisamente sobre os cambios no mundo rural. Bueno, foi unha semaniña, pero que foi realmente interesante para conocer o edificio. Que vedes aquí a casa, ese espazo das Cortes, ese era un salón comedor, habitación continuo, a cociña, depois un forno, unha especie de cocina pro marrao, o forno e un pozo de auga. Non tiña planta alta. Aquí 2 anos 12 personas vivindo. Isto amosa o labor de Dona Teresa para manter a todo un destacamento guerrilleiro. Probablemente non o fixo por convicción política neste caso, probablemente por violencia económica, ainda que sí que había relacións cos ferroviarios de Montifurado, varios destos poderíase intuir, non? Pero, bueno, desde logo, foi un compromiso que permitiu, estas cousas se van a explicar que a guerrilla antifranquista foi a máis longeva de toda Europa ao longo do século XX. Se queredes ampliar isto, temos un documental desde esa primeira campaña, Espada de San Lorenzo, que ganamos o primeiro Festival de Cine Arqueolóxico de Castela e León, e este magnífico cartel mitiquísimo feito por Bendito, noso enseñador argentino, no caso vamos un pouco, se pasa un pouco da cartelería soviética tamén, ¿no? Todo este destacamento eran comunistas, porque forma parte de la guerrilla. La primera fase, sabedes que era la Federación de Guerrillas de Galicia, que te desarrolla el libro, que se desfai pues, en el 46, y a partir del 47 sale el Partido Comunista que controla esta fase ulterior, que sí, que eran todos comunistas en este caso concreto. Lembro que había leccións xerais o día seguinte, organizamos un primeiro día de reflexión sobre a guerrilla. Veo un alumno vasco noso da Asociación de Recreadores do Baquipoac, que en euskera significa os das trincheiras, ¿no? A semana pasada houve unha recreación magnífica en Torés, bueno, pues este é o antecedente lonsano, ¿no? Bueno, pues era unha maneira de, bueno, convertir o local social nun laboratorio arqueolóxico, e en arqueoloxía hai unha lei, que é a lei de Murphy, que o máis interesante sale o último día. Quedámonos nos anos 50 nese salón comedor, pero pasando de todo de metais, precisamente Xavi, disfrazado de Fermín Gutiérrez de Lada Segura, susto na porta da horta, vai e atopa un casquillo do Nove Largo, precisamente nos anos 40, inequívoca proba de eses combates do ano 49. Entón, marchamos con bo sabor de boca. Bueno, xa fixéramos a nosa, foi a primeira intervención arqueolóxica en España sobre un escenario de combate da guerrilla. De feito, Patrimonio, a Dirección de Patrimonio non quería que presentáramos un proxecto porque consideraban que eso, daquela lei de patrimonio consideraba como antigo algo que teña 100 anos. É unha maneira fácil de que o paciente pase por largo. E ainda se quixemos sentar precedente. Deronnos un permiso totalmente surrealista, no cal dicían que de aparecer restos de interés arqueolóxico deberá informarse a maior brevidade posible. E díxenos, bueno, se atopades algo, pues dale a familia, ¿no? E isto non é unha coña. No Monte Estepa, como das cosas máis grandes comuns de toda España, que eu estive a piques de ir no 2014 a traballar con Paco Echeverría, pero como morrer a mon pai non puden ir, hai centros de republicanos e republicanas ali. A Junta de Castilla e León tampouco consideraba que houvese que presentar proxecto ningún. Que pasa? Que entre dúas
fosas comuns apareceu un tesouriño da segunda idade do ferro. Entonces sí que entraba a administración, ¿no? Por suposto, ningún suizo ou suiza se vai personar nunha fosa no Reino de España nos 22 anos, ou non se fixo ata o momento. Ben, que aconteceu no ano 2017? En 2017, en outubro, houve un incendio enorme que surgiu precisamente en Repil, houve que evacuar a parroquia de Chavaga, e foi impresionante como os rapaces, os brigadistas, e que non vive ninguén, a cereixa nos aldea case arde, non? Pois loitaron ata o fin para preservar estas ruínas porque un ano despois da nosa intervención eles consideraban que era algo importante, non? Iso é realmente emocionante ver o cerco mouro, non? De como loitaron ata o fin para preservar esa ruína, non? É dicir, algo estaba mudando e algo estaba cambiando, a lo menos entre a nosa comunidade e na propia sociedade civil, non? Outro clásico no Reino de España, hai máis interese pola guerra civil fora das nosas fronteiras que dentro, non? Entón, bueno, nese inverno de 2017, eu estive de estancia na Universidade de Binghamton en Nova York e ali coincidí con Carlos Tejerizo García e con Rui Gómez Coello. E aí surdiu o proxecto de Camelo da Raya, que dirixiu despois un ano despois con Rui, e Carlos Tejerizo comezou o seu proxecto sobre a cidade da Selva en Casallo, que de feito acaba de publicarse agora, bueno, isto é unha triloxía, non? Está o de Camelo, está a Federación e agora Edicións Positivas publica o da Cidade da Selva, que desde logo é o proxecto de arqueoloxía da guerrilla máis ambicioso que se ten feito na Península Ibérica, non? Os arqueólogos sempre aproveitamos incluso as desgracias, non? É dicir, os lumes son unha putada, evidentemente, pero eliminan a capa vegetal. E que pasou no 2017? Que se recuperou a orografía original, a topografía original do ano 49. Entón, deron unhas circunstancias bastante favorables para, con tecnoloxía, con todos os métodos posibles, tentar maximizar toda esa información, ¿no? Que existía ainda, ¿no? Vedes esta fotografía do equipo, case todo homes, aí está Marcel Gatori, brasileira, experta en políticas, tuvo moito a dictadura brasileira, e isto vai mudando cos anos, agora hai máis compañeras que compañeros nos nosos equipos, ¿no? Isto é importante facer, como ben comentabas, autocrítica, por non falar de 2016 que éramos 8 marulos que entrábamos aí, ¿no? Como vos digo, a percepción internacional tamén, aquí temos a Ronald Mackay, que é un dos representantes da arqueoloxía marxista máis importantes do mundo, Ruth Van Dyck, que tamén están excavando cousas de época contemporánea no medio oeste norteamericano. Bueno, pois para que vexades un pouco todo ese interese. Ben, vou moi rápido. Sabes o estado en que quedou todo o contorno de Repil, entón é unha circunstancia moi boa para, a través de LIDAR, a través de fotointerpretación, a través do dron, prospección intensiva, aplicación de prospección magnética, bueno, pues levar a cabo, sabedes, nunca volveu a estar así, as ruínas tan claras, ¿no? Entón, bueno, combinamos como atopamos dúas liseiras, esas bases son dúas liseiras con materiais máis dos anos 50, da última fase de ocupación da vivenda, excavamos toda a parte da cociña, esa zona rayada é onde tamén pasamos o radiómetro, e, bueno, é como excavar unha cova paleolítica ou un castro, é dicir, entregar as mesmas metodoloxías. É impresionante como atopamos a cena de la Teresa, por gasosas e a cervexa. Hai unha cervexa de Estrella Galicia Pilsen que en eBay vale 300 euros, non sei se é significante. E aí está a Galega Baixa, que é unha arma de destrucción masiva, é dicir, manter este destacamento aquí, nestas condicións, esa Galega Baixa, e aí está a cociña que imita xa os modelos modelos. Tamén é paradóxico que os guerrilleiros que cían na Galega Baixa con tisolos, ladrillos da fábrica do Castelo, que era dun holding de empresas de industrias gallegas. Esa fábrica creouse no 2005 e o propietario da María de la Maza, ¿no? María de la Maza, como grande financiador da cruzada de Franco, ¿no? Pois é curioso como os guerrilleiros se quecían o pé deses tisolos que construían os empregados dun fascista, ¿no? Bueno, o alucinante foi que onde atoparamos o primeiro castillo apareceu outro, que tedes aquí á dereita. E isto é moi importante, porque temos a versión oral da guerrilla, pero a grande parte de guerrilleros que falaron disso non estiveron ali. Hai moita confusión tamén, temos a propaganda franquista e temos tamén a tradición oral. Vou ir moi rápido, non me quero entreter, pero o que é impresionante deste proceso arqueolóxico é que demostramos que o povo tiña razón. Que pasou? Hai outra casa cercana onde estaba Roces, que era o líder do destacamento, e os combates empezaron na outra casa. Vale, aí sí que durou, houve morteiros, queimouse a vivenda, o combate durou moito,
o resto estaba metido na casa da Teresa porque estaban celebrando a Pascua. Estaban de festa, non? Entón sentiron os tiros da outra vivenda, un dos guerreiros saiu por unha ventá que atopamos o resto da ventá e sabiu que había garras civis. Entón, o que intentaron facer os guerreiros foi sair pola porta da horta, cruzar a estrada, protegerse no talude do camiño de ferro e ir ao Pericallo, a outra aldea, a tentar axudar a Roces. Bueno, tan pronto saíron pola porta da horta, foron acribillados, ¿no? E aí é onde Fermín Gutiérrez Lada Segura recibe un impacto na mandíbula e consigue escapar pola porta de atrás disparando o seu granasero, en plan Rambo total, pero unha historia alucinante. E o que dice Santiago é que o que sabe Santiago, que aparece na documentación, na tradición oral, temos constatado arqueolóxicamente. Bueno, vedes aquí a pistola Astra, que era a pistola que entregábamos mandos da Guerra Civil. Entón, que nos aparecen esos dos casquillos de 9 largo de pistola na porta da horta, estamos indicando que se aplicou un tiro de gracia. É dicir, isto no Tribunal da Haya se podría utilizar como prova de cargo. Igual estaban mal feridos, pero non de morte. Entón, é unha prova evidente de que aí foron executados, aí morreron 3, como os comento. Bueno, é impresionante porque podemos reconstruir realmente as líneas de cerco da Garda Civil e o que é máis impresionante, podemos reconstruir a fuxida de Fermín Gutiérrez Lada Segura, aplicando o radiómetro, atopamos restos de metal nesa zona da fuxida e atopamos o regueiro de casquillos que iba deixando o fusil ametrallador e incluso, nun momento dado, ele fuxiu cara as canteiras que están aquí. Esta é a distribución dos casquillos, incluso aquí aparece o proxetil inteiro, o sea, o casquillo da bala, porque se lle casquillou. E é impresionante porque este é o poder da arqueoloxía, é dicir, aquí ampliou a estrada, os taludes, o camiño de ferro, a reclamación forestal. Nos anos 70 se puso unha estructura de cambio de aceite de coche. Non sei cantos lumes van, tal, espolio. E o incendio, e de feito están carbonizados os casquillos polo incendio de 2017. E ainda así estaban aí como prova de cargo da fuxida de Fermín Gutiérrez Lada Segura, que o que pasou con ele vai volver contar Santiago, porque é unha historia alucinante. A mesma é unha historia que nunca acaba, que nunca remata. Bueno, xa o contará ele porque é espectacular. E efectivamente, para onde indican estes casquillos? Tenéis a Stalin, e efectivamente, ele fuxiu, e chegou prácticamente desenganado a Casa Rectoral, onde un cura bon, don Plácido, que era destes mercedarios que vos comentara antes, fixo as primeiras curas, e ese cura foi represaliado, e foi enviado ao Brasil. E no Brasil entrou en contacto con o Amazonas, con a Tecnoloxía de Liberación, que formou a curas, entre eles o Padre Miguel, que foi o cura do Hospital de Monforte moito tempo, que é un cura presbiterianista, que se formou en Brasil, e isto ten que ver con o que vou acabar agora en breve. Sí, a EDF salimos. Bueno, interesante tamén o enfoque da prensa. Isto había que despolitizarlo a toda costa, non? E facían fincapé no tema tecnolóxico, non? Tecnoloxías, algo aséptico, unha ciencia de bata branca, non? Pero claro, isto é unha práctica eminentemente política. Eu lembro que chegou un equipo da Televisión de Galicia para facer unha reportaxe sobre os recursos históricos da Pobo Rebelión. Ali onde a bandeira republicana, porque Antonio, cada que na súa casa fai o que peta, non? O sea, non a pusemos nós. Bueno, a primeira campaña no 2016 roubaron a ferramenta. Os cartazes que poñamos das conferencias polas noites desaparecidas. A bandeira republicana roubaron ya 5 ou 6 veces a Antonio, acabou ponendo negro dun carballo e botaronlle gasolina ao carballo e quemaron o carballo. Este era o ambiente en 2016. Chegou unha patrulla da Garda Civil, 2 números bastante nobre que estuvo logrando como se fora hoxe, chegaron pola pista, escalallándose a risa. Fixeron un derrape e marcharon. E isto ten que ver con outra cosa que vou contar despois ao final. Bueno, ese era o ambientillo que había no ano 2016. Pero xa houve un cambio, porque de 2016 a 2018 ese proxecto que enviáramos nós en 2016 sentou precedente e cando Carlos Tejerizo quiso excavar na cidade da Selva xa se considerou como un xacemento arqueolóxico normal, un trámite normal e cambiou a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia e agora é unha práctica normalizada intervir neses espazos, neses lugares de memoria e isto é moi importante tamén para garantir a súa protección. Entón estamos nunha época de combates pola historia. Para nós o máis importante é que isto estivese aberto ao público, é a primeira vez no Reino de España no cal un colexio público
visita as excavacións dun escenario da guerrilla grazas a esta señora Rubia, que é Dora, e a directora do colexio. Houve pais que protestaron porque estaban facendo proselitismo político, case de costa unha inspección de educación, pero Dora, bueno, destas docentes que, bueno, impresionantes, que se jubilou o ano pasado. Entre os escolares da Pobra temos xente de orixe nicaragüense, venezolana, británica, romanesa, marroquí, hai como 12 nacionalidades, todos bilingües, todo moi ben. Apostamos tamén polo turismo de memoria, fixemos esa a fuxida do guerrillero, explicando todas estas cosas que vos explicamos aí. Nos creemos que é algo que compre facer, se queremos seguir explicando esta paisaxe do século XX, e é impresionante como nos mesmos, aí temos a Carlos, traballando no mesmo día de homenaxe, incluso registramos os restos de outras homenaxes que Antonio fixera en anos anteriores, de material arqueolóxico que tamén catalogamos. Vedes como, entre todas, contribuímos a este proceso de patrimonialización en tempo real. Vou moi rápido. A partir de aí, no ano 2021, organizamos tamén unha semana de memoria histórica, fixemos unha terceira campaña moi simbólica, porque o noso equipo escavou en Repil e depois marchábamos a Colgamuros, a Valle dos Caídos, que esa é outra historia que vos podo contar noutra ocasión. Xusto cando Ayuso ganou a maioría absoluta, bueno, historias para non dormir, estábamos na organización Felipe II, rodeados de policías e de gardas civis, bueno, tremendo. Bueno, aquí veo precisamente Santiago, fixemos outro documental, isto en pandemia, que é o mérito que ten, facer isto en pandemia. Hai outro documental de media hora que tens en YouTube que dirixiu Iago Xoane, da productora Nas Beiras, teréis a Ceibe, onde amosamos toda esta terceira excavación de 2021, e aí presentamos libros, bueno, nunha aldea, por eso digo que falamos de ciencia da aldea, pois aí tamén presentou a súa enésima reedición Santiago de Monte da Morte, que para mí é a Biblia para quen queira coñecer estes temas. E novamente Dora, la exploradora, a directora, con sus ovarios, pues vamos a levantar otra vez los nenos para que se te fale, ¿no? Impresionante, y aquí, como os decía, la directora era Crisincio, de esta altura, que vemos aquí. Tenemos a Marta, tenemos a Candela, antropólogas forenses, que fueron responsables ya de la intervención, que bueno, fue realmente espectacular. Nun momento no cal seguíamos nestes combates por historia, porque nese mesmo ano nos topamos este tuit maravilloso da Guerra Civil, que durou 8 horas, como un cristo enorme. En 1959 se crean puestos de destacamentos con perros para perseguir de forma más afectada a los bandoleros y reforzar el servicio de zonas de fronteras y costas. Nun momento no que os poucos monumentos que había en Santiago coñece ben, isto en Ocero, vandalizado, é dicir, bueno, estas cousas que acontecen no reino de España, e, lógicamente, retomo que aquí se dixo, esta é a tumba dun combatente antifascista, do último combatente antifascista do reino de España, e eu creo que explica absolutamente todo. Fixose no ano 86, unha plataforma cívica, e nos últimos anos, pues, bueno, se fixo un pequeno monumento, cando fomos no Santiago eu tamén outro día, foi en marzo, claro, flores frescas, e, bueno, podemos deseñar toda unha ruta de memoria, desde Chantada, desde, bueno, Saúl Ideas va a explicar o que é Belesar, bueno, é impresionante todo o que o nacionalcatolicismo deixou aquí e que non interesa contar. Son as 2:07, vou acabar en tempo. Un triunfo, 2022, nova lei de memoria democrática. Sí, Repil é un lugar de memoria democrática, que non estou tan de acordo co que algunhas investigadoras plantexan, como a colega argentina. As ausencias en arqueoloxía a veces son máis significativas que as presentes, é dicir, non me falla que haxa materialidade. Non estamos cansos de facer sumacións e non atopar as cosas porque foron destruídas, pero eso non significa que non se siga sendo un lugar de memoria, ainda que non exista esa materialidade. O caso de Repil é maravilloso porque foi unha campaña na que todo coincidiu perfectamente, non? Pero os lugares de memoria tamén se consisten en valeiros, pero que teñen presencia na paisaxe. Bueno, isto podemos debatir cando queiras. Isto é un proceso de declaración que teñen que facer os concellos. Por aquí nunca pasou, bueno, sí, pasou Ana Pontón e Raya Rodríguez no 2018, porque tiñan idea de facer un proxecto de lei de memoria. É certo que visitaron as excavacións por uns grupos políticas que pasaron por ali. E isto cambia as cousas, porque por fin o Estado español, neste caso, entra a cubrir ese valero que deixou durante tantos anos, e durante estes anos soportamos todo isto
con voluntarismo desde unha asociación de vecinos, isto é tremendo, que puso os cartos para as primeiras campañas que fizemos en Cereixa en 2016, e un primo meu, que é propietario da banca, destes galegos venezolanos que controlan a banca, obviamente vive entre Aruba, Panamá, Miami, Cereixa, etc. E anticomunista, claro, evidentemente, antichavista. E financiou unha campaña de excavación un destacamento comunista. E dixo, verga, primo, todo... Verga, primo, está na historia, nuestra, ¿no? O sea, temos mérito, ¿no? Os cartos que temos soltado ali, dicir, esta casa permanece en pé gracias a nós, temos a Marcia, o Drácula, o noso canteiro, cada inverno terrible, esa ventá, esa fiesta que para nós é o símbolo, tamén se viña abaixo, por todo isto pagamos, bueno, que non o peto, vamos a dicir, ata que morramos, isto vai seguir en pé, porque sí, non? O forno de Dona Teresa, que foi reconstruído polo 40, non? Que o noso compositor, músico, porque queremos fazer unhas empanadas, non? Na homenaxe guerrilleira do ano pasado, pero choveu, entón, bueno, pero aí quedou isto que se chama anastilose, aí coa placa móvil de Antonio, e aquí hai que retomar pues, os versos de Miguel Hernández, ¿no? Que bueno, podemos falar moito de todas as casas son ojos que resplandecen e acechan, todas as casas son bocas que escupen, muerden e besan, todas as casas son brazos que se empujan e se estrechan, de todas as casas salen soplos de sombra e selva. En todas hai un clamor de sangres insatisfechas e a un grito todas as casas se asaltan e se despueblan. E a un grito toda que fixemos na última semana de guerrilleira. Esta era a casa cuartel que fixo o meu avó, antes de marchar, que non cobrou nunca. Acaba de comprarla un particular, que estivo na lesión española, puxo ali a bandeira, pero bueno, o Teli é o líder do Partido Popular local, pero que cumpliu a súa. El movió su gente, se movió mi gente, todo bien, y o pobo acabou ocupando de novo a casa cuartel. Por aí aparecían bombas de la ciencia, aparecían armarios con mapas de caseríos aislados, e dicir, da época da guerrilla, patrimonio que volveu realmente ao pobo, non? E, bueno, pois isto un pouco todo este proceso, desde o ano 2016 ata o ano 2024, de como seguimos empeñados nesta historia que, como digo, nunca remata. E acabo con dúas cousas. Na Xornada de Guerrilleira apareceu o afillado de Fermín Gutiérrez Lada Segura. Podo soltar o da mandíbula, podo contar, porque isto, o Moure, que montou a churrasquería en Cereixa, que foi enlace, e dixeron unha cousa, que o santo inseña dos guerrilleros que estaban en Cereixa, estivo en muchísimas casas, era levar unha moeda da República. Bueno, pois Fermín Gutiérrez Lada Segura, o sobrinho Víctor, que se puso en contacto con Santiago, atopou esta fotografía do seu padriño e se vos fixades, ten a marca na queixada, na mandíbula do combate de Repil. Está alucinante, porque aparte leva a moeda da República, na que nos falaba Moure, leva no pulso na pulsera, unha cousa realmente alucinante, non? É dicir, como o povo se que tiña a razón. E estamos en tempos de negacionismo, de neofascismo, e temos que seguir loitando a través de publicacións científicas, a través de literatura, a través destas jornadas que xa vos dou as gracias e os parabéns de verdade, esa remato, e, bueno, quedaron moitos polo camiño. Podemos falar dos guerrilleiros exhumados pola RMH, Santiago Macías nunca lle darán o principio de Asturias, evidentemente, pero é un dos fundadores da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, que tanto leva feito neste país. Isto foi unha sumación de guerrilleros que caíron despois do combate de Repil. Aí temos a René Pacheco en Teilán, en Bóveda, ou cosas alucinantes. Esta muller foi moza de Fermín Gutiérrez Lada Segura, unha muller que tiña diagnosticada histeria. O seu irmão, Felipe, foi tamén republicano na Lanza de Guerrilla, suicidouse no ano 44, e foi soterrado fora do ato da Igrexa Cereixa ata o ano 97, estivo fora. Eu un monaguillo nesta igrexa, non? Desde pequeno, e eu, claro, facía as preguntas, non? Estivo hasta o ano 97 fora da igrexa, non? Ou tamén historias máis bonitas, como, por exemplo, este tipo que vai con suicidios de Gil. Era tamén enlace da guerrilla da Casa do Reino, o seu pai era concelleiro socialista, namorado de John. A raíz de isto tamén fuxiron a Cuba, empezou a traballar de chofer pro obispo de La Habana, acabou entrando na guerrilla castrista, e é o que conduciu cando o Che Guevara entra aí na cidade do éxito da Revolución Cubana, non? É dicir, isto un pouco estas historias de volta. E agora, xa acabo, en setembro, marchamos a Brasil, entre outras cousas, porque ese cura que cuidou a Fermín, como
que se marchou ao Brasil, ten fama de Santón, morreu nos anos 90, fixo unha igrexa, hai unha fundación que leva o seu nome, Plácido Casanova, está soterrado ali no medio do Amazonas, no Piauí, debaixo dun camello que inventou como recordo do seu paso por Galicia. Entón, iremos ali a pechar xa este círculo, en la que, bueno, creo que o ano que ven ainda tenemos máis información que me acaba de contar aí Santiago, unha que gorda, que xa vos contará aí. Era, disculpade, son 16, pero bueno.